A situación do marisqueo a pé na ría xera preocupacións no sector. Desde Rianxo alertan dunha perda progresiva de actividade e advirten de que, se non se toman medidas reais a curto prazo, o futuro deste colectivo podería estar en serio risco. O marisqueo a pé na ría de Arousa atravesa un momento delicado. Desde a confraría de Rianxo alertan dunha forte diminución da actividade e do número de profesionais en activo, ao tempo que reclaman medidas urxentes e eficaces para frear o deterioro dun sector clave para a economía local. Advirten de que, de non cambiar a tendencia actual, o marisqueo a pé podería converterse no seguinte sector en desaparecer nos vindeiros anos. O marisqueo a pé, en principio, están traballando sobre 50 personas, máis ou menos, de 120 que temos. Está como toda a ría. A verdad que a situación do marisqueo ou tomanse medidas reales e non propagandísticas, ou senón estamos abocados a que isto desaparezca. A presenza de cría non é suficiente para garantir a recuperación, xa que esta acaba desaparecendo sen que se coñezan as causas exactas. Si teñen vese cría, pero o problema é que desaparece esa cría. Non sabemos o porqué, iso é o que se ten que empezar a mirar. Desde o sector tamén critican que os controis se centren principalmente nos profesionais do mar, mentres reclaman unha maior vixilancia sobre posibles vertidos. Moitas veces que incrementase os controles sobre os mariñeiros. Gardacostas, incauta, gardacostas, non sei que. E digo eu, gardacostas mira os vertidos que hai ao mar. Aseguran que a situación actual é consecuencia dun conxunto de factores e non responsabilidade exclusiva dos mariscadores. O sector, eu penso que unha pequena parte podemos ter culpa, pero non toda. Eu penso que é un cúmulo de cousas que están pasando que é o que está levando esta ría á situación que está a día de hoxe. No que respecta á seguridade alimentaria, desde a confraría queren lanzar unha mensaxe de tranquilidade á cidadanía. O tema da contaminación está aí, e hai no que dicir ben claro. E o que hai que dicir ben claro é que todos os produtos que salen ao mercado levan unhas garantías óptimas de consumo porque pasan por unhas depuradoras e fanse estudios no intermar para que o produto sala en condicións. Iso sí, insisten na necesidade de investigar a orixe dos vertidos para garantir o futuro do sector. Non podemos dicir que o mar está contaminado ou o produto está contaminado, non ten por qué. Hai produtos que a ameixa non depura. Nós o que estamos dicindo é que se miren ese tipo de vertidos. Con todo, desde o sector reclaman medidas urxentes para evitar a desaparición do marisqueo a pé na ría.